Hola. Buenas. Hola, Boas, que tal? Que tal? Nada, pois recén chegado de traballar. Bueno, a ver se non te entretemos moito aquí. Que Non hai hoxe problema, o que necesitedes. Hoxe, nada, estaba pensando que realmente vai ser o primeiro sitio no que falemos desta edición da Mascarada Ibérica, non? Ou non hai nada por aí aínda publicado. No, aínda non se publicou nada, o único unha entrevista que tuve en radio en FM Madrid, bueno, en Radio Nacional de España, que me entrevistou Paco Huertas o luns, pero bueno, foi unha pequena entrevista de 5 minutos preguntándome un pouco como iba a ser a edición, pero tampouco nada de moi de fondo. E outra canle en Barcelona Nou, que tamén entrevistaron outro día, pero un pouco falando do Entroido e fixéronme pequenas preguntas da mascarada. Pero o que é en sí da mascarada de Vivo Max é a primeira canle. Pois vamos eso, a conversar un pouquiño pois sobre a edición deste ano, pero tamén un pouco sobre o propio evento. Entón, bueno, eu o primeiro que che quería preguntar é cando naceu esta mascarada ibérica, como, cando e como naceu, e tamén pois que obxectivos tiña cando impulsastes. Bueno, nace a partir de, bueno, de que a Asociación de Fulións Rurais, non, que onde están conxuntamente casi todos os fulións do Concello de Viana do Bolo, visitábamos diferentes certámenes que nos invitaban, festivales, non? De máscaras, onde se xuntaban varias agrupacións. O máis importante no que participamos 14 edicións, que foi o Mascarada Ibérica de, bueno, Máscara Ibérica de Lisboa. Entón, pois bueno, a partir de ver Máscara Ibérica en Lisboa, que se facía nunha ciudad, pois surgiu unha idea de que creía que as máscaras estaban un pouco desubicadas, estaban fora do seu ámbito natural, que é o rural, non? Un medio rural. Entón, eu apostei por intentar o primeiro ano, no 2014, despois de unha conversa co alcalde que había naquel momento, que nos acompañaba todos os anos ao desfile de Lisboa, e eu vindo no bus díxenlle, pois, por que non podemos intentar facer algo como isto en Viana do Bolo, non? Que realmente é un entorno rural e creo que tería moito máis impulso e daríalle riqueza ao noso concello. E o alcalde díxome, bueno, pois ti intenta mirar como podes facelo e móstranos o proxecto e miramos a ver. Entón, bueno, pois no 2014 empecé a barallar todas as posibilidades de invitar algúns entroidos e máscaras que me coñecía de Galicia, máis algúns de fora onde nos tiñamos ido. E unha vez que tiña todo montado para organizalo en Viana, ocorriuseme a idea de que, claro, xa que viñan o fin de semana aquí, por que non trasladalo a outro concello? Entón, acerqueime a Vilariño, que tamén naquel momento estaban facendo a asociación de Xuntos polo Fulión, e falei ca asociación naquel momento e díxenlle, eu teño este proxecto, gustaríavos participar e facelo outro día aquí. Eles dixeron, pois sí. Entón, bueno, empezamos as dúas asociacións a unirnos. Aquel primeiro ano casi todo o peso do organigrama levouno Viana, pero no seguinte edición pois xa foi conxunto. E foi como xurdiu, non? Que a idea de intentar traer riqueza ao rural. E ademais, nun dos, digamos que, máis de ser o contexto dunha zona rural, tamén nunha zona onde hai moitísima tradición polo entroido, cunhas figuras moi, bueno, de sobra coñecidas e todo, bueno, e un entroido en xeral, e que digamos que lle daría maior contexto, non? Alén da zona, de que é unha zona rural, tamén unha zona con moitísima tradición. Claro, é que é outra das bases fundamentales é da que realmente por eso tamén temos tanta acollida por parte de outras agrupacións a nivel nacional e a nivel internacional, é porque os nosos entroidos, tanto de Viana como de Vilariño, son entroidos que ten moita repercusión, levan collido moita repercusión nos últimos anos, pero tamén son entroidos moi enxebres, que siguen sendo moi do pobo, moi nosos, nunca intentamos non masificalos, sabes, intentamos seguir facendo as mismas representacións durante os días do ciclo festivo, facendo visitas ás aldeas, intentando representalo moi, moi enxebre como era antiguamente. E tamén recuperando moitas cousas que se levan perdido, como por exemplo no caso de Viana do Bolo, a comparsa que se volveu a recuperar fai 4 anos, e para nós é un orgullo porque é unha representación onde realmente. Se ve a esencia ya realmente o que é a forza, non, do rural no sentido de representar unha obra tan grande con acontecementos que aconteceron durante todo o ano na nosa comarca. Para a organización da Mascarada Ibérica, entendo entón que contades con apoios institucionais. Foron medrando ao longo destes anos ou un pouco como é iso? Empezamos co apoio dos dous concellos os que teño que sempre nombrar, é dicir, os dous concellos, tanto o concello de a Corporación do Concello de Vilariño de Conso e a Corporación do Concello de Viana do Bolo, sempre apostaron por este proxecto. Nunca nos deixaron de lado, sempre nos mostraron todo o que necesitásemos, instalacións, todo o poder económico que eles, hasta onde eles puderon chegar, sempre nos apoiaron. Bueno, os últimos anos foi medrando sí que as institucións, como é o caso de Diputación Provincial, sempre estuvo presente con pequenas cuantías, pero cada ano máis. Este ano xa temos unhas subvencións unitarias moi importantes, porque o INORDE o ano pasado creeu no proxecto das dúas asociacións, creeu no proxecto dos dous concellos, porque tanto é así que ahora a base de Máscara Ibérica o INORDE vai a través do internet a presentar unha posible candidatura de Patrimonio de Humanidade das máscaras da provincia de Ourense, que espero que este proxecto despois se hermane con outras comunidades, como poden ser Zamora, León, o norte todo da península, Portugal e o resto de España, porque creo que non merecemos ser solo patrimonio da humanidade nós. Creo que merecen patrimonio da humanidade todo o mundo das máscaras do Entroido e máscaras do inverno, porque creo que ten unha riqueza tradicional, e non só tradicional, sino identitaria tan grande que realmente, porque hoxe Viana do Bolo pódese coñecer por moitas cousas, pero si se coñece por algo, o Vilariño de Conso é por o seu entroido. Sí. Que ademais, sobre eso que comentaba, sí que sería interesante, si non é a nivel peninsular, digamos, como mínimo tamén, quero dicir, o que é o noroeste da península, que é onde se concentran, eso, norte de Portugal, Zamora León, Asturias e Galicia, é onde se concentran moitísimos entroidos, pois unha candidatura conxunta que puidera abranguer todo iso sería moi interesante, pero eu entendo que falabas esto porque tiña en mente, igual seguramente esteu equivocado, que a candidatura de Patrimonio da Humanidade non é para mascaradas, senón é os entrudos en xeral, non? Claro, nos, hubo o ano pasado, cando foi que se fixo a presentación do INORDE, e o INORDE mostrou que iba a apostar por esta candidatura, aos medios de comunicación moitas veces tergiversan as palabras, non? E o que dixeron era que era unha que queríamos presentar candidatura de Patrimonio da Humanidade a Vivomax ou Mascarada. No, nos queremos que se presente unha candidatura de Patrimonio da Humanidade de todas as máscaras da Península Ibérica, non mascarada ibérica. É dicir, sí, queremos que sean todas, é dicir, que aparezca desde a máis grande hasta a máis pequena. É dicir, non queremos nada para nós. É dicir, Mascarada Ibérica nace como impulsora desa candidatura e de apoio. Por qué? Porque é unha concentración a nivel nacional das máis grandes onde nos xuntamos máis números de máscaras para facer unha pequena representación do que representa cada unha no seu terreo. É dicir, ti si queres ver os sidros de Asturias, tes que ir a Valdesoto e velo no seu contexto. Aquí vas ver unha pequena representación, pero non vas ver a representación dos sidros e das comedias. Si queres ir a ver os xenerais do Ulla, tes que ir ao Ulla, tes que ir á súa zona. E aquí o único que intentamos é facer unha pequena representación para dar fuerza e dar visualidade de que o poder que ten o mundo da máscara e unidos que estamos. Claro. E sobre as edicións da Mascarada Ibérica, primeiramente foran en xaneiro, agora, bueno, o ano pasado e este son en marzo. Contades con que en futuras edicións poidades volver a xaneiro? Estes dous últimos anos, o ano pasado foi un motivo COVID, este ano foi un motivo de que temos que depender moito, cando se organizaba en xaneiro, era unha mascarada moito máis pequena. Entón, era nos máis fácil organizala en que tuviéramos perto o entroido. O problema é que ahora crece tanto, necesitamos moita infraestructura, moito traballo de campo, de día, de moita xente, entón, xuntar os nosos entroidos. Que a Mascarada Ibérica era moi complexo para poder organizar, porque ao final non o deixamos de organizar mozos e mozas dos dous concellos. Entón, este ano coincidiu o Entroido moi perto, entón non tiñamos fechas para facelo, porque hai moitas máscaras que tamén coinciden no ciclo festivo. Claro. Entón non nos virían, e por iso se volveu a trasladar a marzo. Claro, eso Pero iba a bueno, dicir. na próxima edición as dúas asociacións valorarán a fecha como estes anos e porémola cuando vexamos que podemos organizala. Pero bueno, eu son máis partidario de organizala en xaneiro, teño que ser. Sí. Sí, iso iba a dicir o que comentabas ti antes, que claro, en xaneiro tamén está esa problemática que hai en moitos sitios que as máscaras comezan a saír xa a comezos de ano, entón pode ser que coincidan moitos coa propia mascarada e vos sexa máis complicado tamén traelos, claro. Si os traemos en xaneiro, por exemplo, dos grupos que poden vir este ano, que van rondar entre 45 e 50, igual hai 10 grupos que se descolgarían, porque Claro. non poden vir. Porque, por exemplo, o grupo que pode vir este ano de Cantabria, que é o único grupo que nos está terminando de confirmar, porque están intentando xuntar grupo, que é Viajanera, Viajanera pois é o primeiro domingo de ano. Sidros e Comedias é o segundo fin de semana, é o siguiente fin de semana despois de Reises, entón tamén o ten complicado. Jarramplas, pois é o mesmo, coincide en o 20 e algo de, creo que o 22 ou 23 de xaneiro. Xinzo empeza o ciclo moi, moi pronto. Nós empezamos o ciclo pronto, Verín pronto tamén, entón é máis complexo organizar, pero bueno, todo dependerá das fechas do ano próximo, porque o ano que o Entroido se nos vai a marzo, pois tenemos que organizar en xaneiro. Claro. E logo, algo que sí que me interesa é como facedes, digamos, a escolla de entroidos, porque claro, xa só en Galiza temos moitísimos que darían para cubrir toda a mascarada só cos que temos aquí, pero a maiores contades con outros de outras zonas a península, incluso de fora da península, quero dicir, como facedes un pouco pois a selección de entroidos? Normalmente, nós o que buscamos sempre, os entroidos que convidamos, normalmente quen chama os grupos normalmente son eu. O que facemos é intentamos conseguir intercambios culturais. Por qué? Porque nós non podemos soportar económicamente o viaxe de todos os grupos para vir aquí. Tanto é que non lle pagamos o viaxe a ningún grupo. Entón, cual é o que facemos? Facemos un intercambio cultural. Eu, si traigo un grupo do País Vasco, eles vén aquí e eu, nunha fecha que eles nos conviden, nós volvémoslle e vamos ao País Vasco co noso entroido. E facemos intercambios, o que intentamos buscar son intercambios culturais. Entón, por iso buscamos grupos que podan facer este intercambio. Despois sí que tamén intentamos, porque este ano están nos chamando moitísimos grupos que están aparecendo novos, pero claro, eu o primeiro que pregunto é información, contrastar que realmente é un entroido recuperado e que estaba xa, que tiña un ciclo festivo en que se perdera fai moitísimos anos, porque non tampouco vamos a ser partidarios de que todo vale, sabes? Claro. É dicir, non todo pode valer, porque non podemos tampouco quitarlle mérito aos que realmente ven e que levan moitísimos anos por intentar conservalo. E non podemos traer aquí unha figura dun concello veciño ou dun concello do lado que se acaba de inventar unha figura. Temos que intentar ser moi estrictos con eso. Entonces, o que intentamos facer é, primeiro, tirar dos grupos que levan vido sempre, e despois intentamos convidar cada ano un, dous, tres máis que nos poidan vir. Este ano, por exemplo, pois vamos traer, eu despois de ir a ser convidado a Mascarávila, pois estuve conocendo grupos alí, falando, e ao final o grupo co que máis confraternicei e tal, e que me ofreceron un intercambio cultural foi os Pastores de Casavieja e os Zamarraches de Casavieja. Pois este ano vein novos. Por exemplo, vein os Toros dos Ríos de Velilla de la Reina por primeira vez tamén. Volvemos despois de 5 anos volver a traer de Extremadura Jarrampas. Estamos terminando de concretar pois, con Viajanera, pois o mismo. Intentamos cada ano traer 4 ou 5 agrupacións novas e grupos de Galicia que nos chamen novos, que queiran vir, pois nos miramos si podemos buscarlle situación, porque claro, tampouco temos capacidade hoteleira, non temos onde dormir, o con dicirche que o 40% dos grupos, é dicir, o 40% das persoas que dormen nos nosos concellos dormen en literas ou en colchonetas. Sí. É dicir, que é un intercambio. É un intercambio cultural puro e duro porque realmente queren vir aquí, porque realmente o que buscamos é esa confraternidade, esa amizade, e que seamos todos un. Non nos importa comer de pé ou comer un bocadillo, sabes? Porque realmente son un desfile nos dous concellos de amigos. E queremos que siga sendo así, porque non os grupos non os recibe unha empresa privada ou unha empresa que se contrata. Os grupos reciben os mozos e as mozas de Vilariño de Conso e de Viana do. E son os que están todo o fin de semana con eles. Cada grupo ten un guía e ese guía é un rapaz que vai a ir a ese intercambio cultural con ese grupo. Intentamos facelo así. Ademais, a mascarada ten algo, digamos, polo menos en meu punto de vista, que quenes acudimos alí, digamos, quero dicir, ti non acudes á mascarada ibérica porque hai festa, porque hai tal, non, o sea, acudes porque é unha ferramenta para ter un coñecemento maior, coñecer outros entroidos, coñecer outras persoas, poder logo que sirva, non, como un vehículo para investigar, e porque non, outros anos ir a algúns eses entroidos que coñeciches grazas á mascarada ibérica, pero realmente quen vai á mascarada ibérica, en liñas xerais, vai porque quere saber máis da tradición que hai arredor dos entroidos peninsulares e non peninsulares, non? Digamos, é un motor fundamental. Sí, o que está claro que moitísimos entroidos dos que ven aquí, gracias ao escaparate de Mascarada Ibérica, son conocidos. Antes non eran conocidos, levan collido moita repercusión. Pero tamén teño que pór en valor que o esforzo quen o fain son eles. O esforzo quen o fain son eles vir aquí, porque se pagan o seu viaxe, costéanse comidas, costéanse moitísimas cousas pa poder vir aquí. Hai algún grupo como os Diablos de Luzón que ven desde Guadalajara. O Carnaval de Abanto ven desde o País Vasco. E o domingo, despois de desfilar en Vilariño de Conso, moita xente marcha e chegan a casa a 1 ou ás 2 da mañá. E o día seguinte non vives disto. Veis a representar o teu. E o luns tes que levantar pa volver a traballar. Entón, para min, ten un mérito tan grande e ten, é dicir, para min, ten todo o respeto do mundo e o único que intentamos en Viana do Bolo, en Vilariño de Conso, é darlle ese cariño, entendes, que eles nos transmiten tamén por vir aquí. Entonces, para nós creo que é sentirnos orgullosos de o traballo feito e sobre todo, pois eso, de poder unir e que se podan conocer. E entrando no que é na mascarada ibérica deste ano, por exemplo, cantos entroidos vai haber este ano e son que van a participar, son máis que o ano pasado ou que antes da pandemia, ou cambia un pouco a cifra, ou como está agora mesmo? Ahora mesmo estamos intentando, o último ano creo que foron 42 máscaras, porque hai agrupacións que nos traen tres, cuatro figuras. O que temos claro que este ano estamos baraxando a posibilidade, sabes, de que creemos que podemos contar máis menos con unhas, máis menos cunhas 50 agrupacións, pero dependemos inda de colocar as habitacións, porque inda non temos todo colocado, porque claro, hai grupos que convidamos 15, pero claro, queren completar o microbús ou queren completar, entonces intentamos cadrarlle pois 17 e tal, entón no momento que este fin de semana teñamos cadrado todo o que é habitacións, porque nos quedan 3 semanas, vendo os huecos que tiñamos libre, pois temos algún grupo máis que os temos esperando e intentamos colocalos. Pero en principio a idea é pois este ano crecer con cuatro ou cinco grupos máis. E logo, bueno, sí que algo que é moi destacable tamén é que traedes noutras edicións estivo entroido de os sardos estivo de Italia. Este ano vai haber algún entroido de fóra da Península Ibérica, por exemplo? Mira, nos a Asociación troubo os sardos por un intercambio cultural que nos fomos o Fulión de Viana do Bolo e os Boteiros, trasladámonos ao festival de Mamoiada, Mamumax, e o ano seguinte les viñeron aquí, volvémolos a traer o último ano porque co parón do COVID tuñamos un diñeiro aforrado e pudemos costearlle os viaxes, porque o coste é bastante grande. Os dous concellos aportaron a mitad e a outra mitad a asociación de Viana do Bolo pois, apostou por traelos. Pero este ano estuvemos intentando traer algunha agrupación de Italia, estuvemos falando con agrupacións tamén de outros sitios, e baraxando a posibilidade económica non podemos, é dicir, económicamente non podemos costear este ano traer un grupo internacional, porque económicamente non temos diñeiro. Entonces, tiñamos, para traer un grupo desconocido ou un grupo que non nos pudera satisfacer ou manter o listón destes anos, acordamos de esperar. Estuvemos en contacto cun grupo irlandés, pero non, ao final non conseguían viaxes para vir e non conseguían grupo, facer o grupo. Entón temos apalabrado un grupo de Italia para o ano que ven. Sí. Podo dicilo ahora, estamos en contacto con Bulgaria, posiblemente pois para o ano que ven pois a nosa asociación trasladarse ao festival de Pernik, a Bulgaria, Sí. E vamos a intentar conseguir pois algún intercambio cultural de algún grupo de Kukeri ou de Bulgaria tamén. Pero por iso queremos este ano aforrar para o ano que ven pois traer un grupo ou dous internacionales e facer as cousas ben. Porque non este ano non creíamos que facer as cousas correndo e agora buscar un grupo á última despois de fallarnos un grupo italiano, pois preferimos esperar. Claro. Entón, digamos que eses entroidos novos serán da Península Ibérica, non? Sí, os entroidos novos serán da Península Ibérica. Estamos pendente de si temos plaza, porque temos Caretos de Lazarín de Portugal, sí. Caretos de Parada. Estou pendiente de si temos habitacións porque levan anos intentando vir os Caretos de Vargas. Entón, estamos pendiente de si poden. Sí que tamén dependerei moito esta semana, que tamén estamos cerrando plazas, de trasladar invitacións a agrupacións da zona de Zamora para que veñan os dous concellos, porque non temos capacidade hoteleira, entón invitalos a que veñan a cualquera dos desfiles, pero só a desfilar. Pero claro, estamos pendentes de como cuadramos todo este fin de semana. E como temos 2 semanas, pois unha vez que teñamos 2 semanas, falaremos, sentarémonos as dúas asociacións e veremos que grupos podemos invitar. Pero claro, sempre temos que facer un consenso entre Viana e Vilariño. Primeiro temos que cerrar o que temos e despois miramos o que podemos facer. Claro. Me dicían por aquí, preguntan polos caretos Podence ou polas máscaras que hai no País Vasco e Navarra. Coméntoche, Caretos de Podence é un grupo de Portugal que é Patrimonio da Humanidade é o primeiro individual que conseguiu esta distinción. Non temos capacidade, os Caretos de Podence normalmente é un grupo que non é un grupo pequeno, suelen vir 20, 25, non temos capacidade hoteleira. Non podemos, si traigo a Podence, teño que quitar Caretos de Lazarín e Caretos de Parada, que levan 8 edicións vindo e dormindo en colchonetas. Este ano voulle dar cama. Entonces creo que sería discriminar eses grupos para traer outro grupo. Entón, temos que entender que é un festival de amizade. Non é un festival de vou intentar ser un festival de rock e vou intentar traer cada ano os mellores grupos de rock. Non. Eu quero traer os mellores grupos de amigos, sabes? Podence, cando teña sitio, pois virá. As máscaras, ojalá pudera traer máis máscaras de Portugal, pero non podo traer grupos de Portugal e que se desplacen desde tan lonxe para ir e volver. Creo que necesitamos capacidade hoteleira, necesitamos que os dous concellos fagan infraestructuras ou buscar algún medio de infraestructuras con aluguer de liteiras, podemos buscar, pero para iso os dous concellos están nesa labor. O Concello de Viana está na labor de arreglar o que era a antiga Escola Fogar para albergar máis capacidade, e creo que, bueno, estamos utilizando o albergue da Veiga, o albergue de Vilariño, o albergue de Viana, estamos intentando buscar capacidade, pero claro, hai que entender que somos poblacións, Vilariño de Conso ten 500 veciños, Viana 2800, e temos moi pouca capacidade hoteleira. E tamén ven moitos visitantes que tamén necesitan onde dormir. Entón, creo que para facer as cousas mal, e que empeza a haber ese malestar entre os grupos, preferimos estar cos pés no chan, ter o que temos, creo que Mascarada Ibérica Viva Max non naceu para competir, naceu para. dar a ver o mundo da máscara e facelo cun grupo de amigos. Eu necesito ver ás 12 da noite o sábado na Praza Mayor en torno aos grupos de música tradicional ese ambiente que vin o ano pasado. Ese ambiente cunha praza chea onde parecía unha festa dunha aldea, onde todos se conocían e todos estaban en torno á charla, á conversación, falando da súa festividade, da súa tradición. Eu necesito eso. Non necesito unha competición aquí. Necesito eso. E realmente creo que non o necesito eu, necesito Viana do Bolo, necesito Vilariño de Conso. Necesitamos que esto crezca, pero cos pés no suelo, porque non podemos convertir esto en unha macrofesta, un macrobotellón, porque entonces no momento que sea eso, eu son un máis, eu son o primeiro que me baixo do carro. Claro. Sí. No, totalmente de acordo. Ademais, eu creo que é interesante eso de facer sempre dentro das capacidades dun e si logo eu entendo que nun futuro, si hai capacidade, pois poderedes ampliar a máis entroidos, claro, según se hai, digamos, maior capacidade, maiores recursos, poderá ir a máis, pero sempre que sexa progresivo, non? Claro, é que ahora mismo temos que contar co que temos, e temos que contar que este ano temos un pouco máis de financiación, pero queremos que esa financiación tamén sea invertida noutro contexto. Por exemplo, este ano vamos a utilizar as redes sociales durante todo o ano, vai haber unha persoa contratada que vai facer pois todo o que é nas redes sociales, pois con dibuxos de as diferentes máscaras, de diferentes mascaradas que nos visitan ou entroidos que nos visitan, dando visualidade con textos de o que representa cada festividade, que personaxes ten, irlle dando visibilidade tamén a cada un dos participantes. Vamos a intentar gastar máis en recursos, vamos a intentar facer vídeos promocionais, vídeos para vender tamén non só Vivo Max, sino para vender esas outras agrupacións, darlle máis visualidade. É dicir, vamos a intentar que os grupos que ven aquí durante todo o ano se sintan queridos, sabes? E que a xente tamén os coñeza, sabes? Que sepan tamén de onde ven e que podan ler deles, onde haxa enlaces dentro das nosas páxinas porque ao final temos moita interioridade, que as nosas páxinas están crecendo moito, pois con eses recursos, ou como por exemplo vos, non? Ou que as canles que estades interesadas nesto, pois que podamos intervir, que podades entrevistar a diferentes agrupacións das que ven, darlle visualidade, porque creo que é por o que nace Vivo Max. Bueno, e claro, e tamén que nos dá un recurso económico os dous concellos, e non só os dous concellos, sino os concellos que nos rodean, porque ao final a Veiga do Bolo, pois, ocupámoslle a capacidade hoteleira, Manzaneda, Vilariño de Conso e Viana xa ten cheo, pero a Gudiña, o Pereiro, a Vilavella, e hai xente que vai a dormir a Verín, que van a dormir á rúa de Petín. É dicir, estámoslle dando a toda a comarca, é dicir, a toda a comarca, a todo o que é o Macizo Central, e máis aló, estámoslle dando vida, porque os visitantes ven a dormir, comen, consumen. Entonces, ao final, é economía para un rural. É un fin de semana onde realmente queda diñeiro na nosa comarca. Sí, totalmente de acordo. E eu sei de xente que xa está mirando na Mezquita e na Gudiña para dormir, o sea, quero dicir, e así haberá moita máis, que ao final vas os concellos dos arredores e é un movimento grande esa fin de semana, pero tamén para quen coñeza esa zona, pois posiblemente para que regrese noutro momento, non? E logo, antes de rematar esta parte, tamén comentar sobre os entroidos galegos, entendo que máis ou menos na súa participación manteredes en liñas xerais a estrutura, o sea, o número de participantes e case os mesmos que noutros anos, non? Con algunha variación ou Nunca restamos a ningún entroido de Galicia, non? Este ano temos un grupo que veu o ano pasado que estamos intentando colocalo, pero por primeira vez, pasa que é un grupo numeroso, intentaremos colocalo, pero o que son as tres agrupacións máis reconocidas de Pontevedra van a estar, os máis recoñecidos de, neste caso de Coruña, van a estar, os máis recoñecidos, ou os dous máis recoñecidos de que coñecemos todos de Lugo, van a estar os dous, os entroidos máis pequenos de a provincia de Ourense van a estar, volvemos a estar os entroidos de interés turístico autonómico todos, é dicir, o ano pasado por primeira vez Laza entendeu o contexto de Mascarada Ibérica, veu, cando marcharon, fíxenlle a pregunta aos membros da Asociación Enlazados, e dixeron a Allariz, digo, en este caso, perdón, Laza, o ano que vén volverá a estar aquí, porque nos sentimos representados. Eso para min tamén é un orgullo, porque realmente entroidos pequenos e grandes creo que poden enlazar entre eles e darse de conta de a fuerza que temos. Creo que temos que acabar con cas etiquetas. Creo que é algo que sempre digo. Temos que acabar, non hai triángulos, non hai grupos. É dicir, Viana, Manzaneda e Villariño intentan defender o fulión, intentan defender a súa esencia. Temos a nosa esencia, que é o fulión. É algo que é hereditario, pero non somos máis que outros. Xinzo, Verín e Laza ten o seu entroido que é moi bon, moi potente, que ten as súas máscaras que o representan, pero non por eso son máis que nin nós somos máis que eles, nin eles que a nós, nin somos máis que a Bonitas de Sande, ou co Grao de San Pedro, co Cabaleiro de Muíños, ou que o Toro Xigante de Celavente, que é unha aldea onde hoxe do Bolo, que onde hoxe viven 14 persoas. Pero a súa xuventude e os seus mozos, aunque non estean vivindo aí, ven para poder representar a súa representación do toro e o xigante. Para min, ten máis valor que temos nós, porque nós ao final temos recursos para representar. Eles non ten poboación, nin ten recursos económicos para poder representar. Nós temos un montón de recursos, tenemos un montón de apoio. Cada día posiblemente máis, porque o mundo do entroido está crecendo. Está crecendo porque agora é algo que gusta, é algo que gusta a todo o mundo. E cada día nos damos de conta que ven máis xente que non o entende, non sabe o que ven, sabes? Non sabe o que ven. Ven os nosos entroidos e realmente non saben o que ven. Por qué? Porque hai desinformación, porque pensan que ven a unha festa e que é un desfile como se fora un pase de moda. Isto non é un pase de moda. Isto é unha representación ancestral que ten unha herencia detrás tan grande e unha entidade tan grande que merece un respeto, entendes? E non só para os que ven, para os visitantes que nos ven a ver, senón os mesmos fotógrafos. Cada día hai máis fotógrafos nos desfiles. Pero ten que entender tamén o que ven. E ten que entender que non se pode agarrar a unha figura e pola contra unha pared para sacarlle unha foto. Si ti queres sacar unha foto de autor, queres sacala contra unha pared de un boteiro, teilo fácil. Chamas á asociación pertinente dese entroido e dices, mira, necesito, poderíasme vestir catro boteiros para sacarlle unhas fotos? Nós vestímosllo cualquier día da semana, dentro do ciclo festivo ou fora do ciclo festivo. Vestímosllo para sacar esas fotos, para sacar eses retratos. Pero non podes parar un desfile como é o noso Domingo Gordo, e parar os boteiros cada vez que pasa un boteiro e polo contra unha pared. Porque non podes facelo. O boteiro non che vai dicir que non por educación. Claro. Pero estás interferindo na nosa tradición. Estás parando un desfile. En Mascarada Ibérica, en Vivo Max, vai pasar exactamente o mismo. Cada ano nos pasa. Entonces, lanzo desde aquí, desde este canle e desde este medio, porque inda onte tuve un pequeno encontronazo cun fotógrafo porque non identifican as máscaras cando poñ unha fotografía. Entendo que se fai unha fotografía dunha figura en Vivo Max, e se fais unha fotografía en Vivo Max en Mascarada Ibérica dos Diablos de Luzón, non podes facer unha por a fotografía dos Diablos de Luzón é por Viana do Bolo. No, teis que por Diablos de Luzón, Guadalajara, en Viana do Bolo. Claro. Porque se non das a entender que esa máscara é do entroido de Viana do Bolo, e non o é. Porque pasou este ano que Editorial Anaya. Editorial Anaya, no libro de texto, publica fotos da mascarada ibérica como que eran do entroido de Viana do Bolo, e non era ningunha figura do entroido de Viana do Bolo. Por qué? Porque é un erro. Entendes? É un erro. E que pasa? Que si cando nós sacamos fotografías ou publicitamos algo facemos mal, pois dá a deslocalizar as diferentes mascaradas. E creo que nos fain un daño que grande, non? E creo que é unha falta de respeto tan grande á nosa identidade. que doe, a mí personalmente doe, doime, Sí. sabes? Porque onte, por exemplo, sentíme mal, porque unha moza de Viana do Bolo que leva moitos anos vestindo os lardeiros, que a súa nai leva confeccionado un montón de pantalóns e traxes de boteiro, lle pon no comentario, porque puña Viana do Bolo e ponlle, digo, puña Vilariño de Conso e eran boteiros de Viana do Bolo, dice, son boteiros de Viana do Bolo, e el contesta o fotógrafo, sí, ya lo sé, ja, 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 e ríndose. Digo, pero a que punto estamos chegando, no? Entón, sí que creo que lanzo esto porque creo que debo facelo, porque sei que nos vamos a encontrar con problemas en Vigo Max, cos fotógrafos. Entonces, si ven, son benvidos, pero que respeten, porque si non ao final, pois, teremos que buscar solucións. E creo que non só Máscara Ibérica, creo que falo en nombre de moitísimos entroidos de todo Galicia, posiblemente de fora de Galicia. Sí, no, e sobre eso que comentas, este ano en algúns entroidos tamén sucedeu de ralentizar representacións, e ralentizar ou incluso ter que paralizar temporalmente este tipo de cousas en algúns entroidos que eu vin tamén precisamente por iso, non? Pero que ademais, quero dicir, ten a parte positiva de que ti podes divulgar algo e tal, pero claro, si esa divulgación vai da man de que ti te interesas diso, documentaste e a túa labor, digamos, é de divulgación cultural, non? Eso está ben, pero claro, si o fas sin saber onde vas, sin falar coa súa xente, nin saber o que queres mostrar, aí eu creo que é onde está o grande problema. Alén de todo o que falamos xa da xente que vai aos sitios sin saber a onde vai, non? Eso sí que é un grande problema que eu creo que se vai a ter que afrontar xa. Sí, bueno, ahora desde a Xunta, bueno, os entroidos máis Verín, Xinzo e Laza, conxuntamente, bueno, invitáronos aos outros entroidos tamén a facelo, fixeron un manual de boas prácticas, a Xunta de Galicia vaino presentar ahora, creo que foi un acerto por parte dos entroidos máis grandes, porque eran os que tiñan máis problema, nós non tiñamos tanto problema, sabes? Claro. Ahora empezámoslo a ter, pero claro, estos entroidos grandes, porque, bueno, todos sabemos os problemas que hubo cos cigarros estes últimos anos, que hasta lle facían zancadillas, que a xente Sí. váiselle un pouco a cabeza. Tú imagínate un mozo correndo a esa velocidade cas chocas, fanlle a zancadilla que, cuidado, que se lle clavan as chocas e tal, ya que podes parar, pode facer dano. Nos este ano un rapaz agarrárono por a careta e rompéronlle a careta. A outro fixéronlle a zancadilla tamén na Praza Mayor. Este ano hubo problemas en Laza, porque coincidiu que había un representante da nosa asociación alí e viu como sacaron a un paisano que, bueno, que os peliqueiros tuveron que darlle adelgazos porque estaba interrumpindo. Claro. En Xinzo ten problemas en outro sitio. Entón, claro, estamos, claro, un pouco, vamos a intentar facer as cousas ben. Creo que somos entroidos, sobre todo en Galicia, somos entroidos que, e sobre todo os nosos, tanto de Viana como de Vilariño e Manzaneda, somos entroidos onde todo o mundo pode participar. Claro. Onde todo o mundo pode participar, tanto que os entroidos onde calquer, hasta as mozas, é dicir, para non as mozas son, as mulleres son superimportantes, é dicir, cualquera moza se pode vestir de boteira, ve unha moza e pídeche un bombo e déixaselle o bombo pa que toque. Intentamos integrar a todo o mundo. E aquí cualquera persoa que veña a Viana do Bolo pode coller unha aixada e tocar o fundo. Nadie lle vai dicir nada. Simplemente o que pedimos é respeto. Calquera fotógrafo que veña ou calquera medio de comunicación que queira saber algo do noso entroido, pero creo que como do noso, de calquera outro entroido da provincia de Ourense ou de Galicia, e creo que do resto de España igual, solo ten que acceder ás asociacións. As asociacións estamos para atendervos. E non nos importa perder do noso tempo de traballo, que xa o perdemos. Perdémolo para representar o noso. Entonces, para mí é un orgullo que me chame unha canle de televisión de donde sea. Dame igual que sea pequeniña que grande, pero que me chame para informarse. E eu vouno informar do que eu sei. E do que non sei, non o podo informar. Direille, oye, pódeme explicar algo sobre o entroido da Xironda? Direille, no, mira, eu non che podo falar da máscara da Xironda, pero eu póñote en contacto ca persoa responsable do entroido da Xironda. E falas con ela e ela che vai a explicar todo o que queiras do entroido da Xironda. E vaiche explicar ben. E vaiche explicar como é e como se representa. Pero creo que todos estamos abertos a iso. Pero creo que non é chegar, saquei unhas fotos e collo copio e pego do que atope en internet, ala, Xa. ou en Wikipedia, e poño aí, e ala, venga, pa diante. Non todo vale. Non todo vale, porque aparte isto non é algo que se aprenda na universidade ou que podas coller un libro e lelo, sabes? Isto é algo que hai que vivilo aquí dentro. E tes que vivir aquí. E se queres sentilo, unha tradición tes que sentila, e pa sentila tes que vivela. E tes que vivila desde dentro. E cando a vivas desde dentro, é cando podes dicir, para, que estou facendo algo mal. Entendes? E nos abrimoslle, creo que lle abrimos as portas a todo o mundo. Pero non solo nós, creo que todos os entroidos que che podo nombrar, todos. Sí. Creo que cualquiera que vai a Laza e fala ca asociación de Laza, vanlle abrir as portas para explicarlle todo o que queira. E sempre que respeta a súa tradición, vai ter un chupito de licor café, un trozo de bica, entendes? E un plato de sopa na súa mesa. Porque llo garantizo. E digo en Laza e vaille pasar o mismo en Viana. E vaille pasar o mismo en Sande ou onde o oso de Salcedo, sabes? Pero sempre e cuando respete o que representa o oso de Salcedo, sabes? É tan fácil como eso. E parece que levamos 2 anos, 3, que en vez de ir hacia adiante, vamos hacia atrás. Entonces, temos que empezarnos a por serios. Eu creo que é o único que pedimos, non pedimos nada máis. Dentro da humildade, respeto, non pedimos nada máis. Ademais, xusto nestes días saías nos medios precisamente denunciando, non, aí o problema que tiverades cun boteiro que foi o domingo de Entroido. Sí, o domingo gordo, o domingo gordo. Foi a sorte que o rapaz que leva a máscara, como comprenderedes, é unha máscara que pesa uns 8 kilos, van amarrados polo cuello, é dicir, van amarrados a esta altura, por encima das orellas, e polo pescozo. Levan unha correa de cuero que se algún tedes visto vídeos de como os amarramos, van amarrados a piñón e a cara vai pegada contra a madeira da máscara, non? Entón, eles soportan todo o peso no xiro no cuello. Pois, eles que pasa? Que cando van apartando a xente van baixando a máscara. E sí. Sí. Entón, baixaría a máscara, seguramente eles van agresivos, temos que entender que tamén hai veces que ao mellor van moi agresivos, baixan a máscara, pégalle a esta persoa, según nos comenta o rapaz, e xente que estaba perto, e agarrouno polo medio da pantalla. A sorte que a pantalla que leva este rapaz non era de ferro, era de alame de aluminio, entón a máscara partiu. Partiu por qué? Porque el no momento que se sinta agarrado, el quérese liberar. Entón, porque se non tíralle e a máscara pégalle na nuez e córtalle a respiración. Entón el, ao levantar pa arriba, a suerte foi que reventou a máscara e pudo levantar a careta. Se non, o rapaz córtalle a respiración. Porque a máscara de madeira pega na nuez. E claro, un golpe na nuez, e aquí da garganta, pas, é cortarche a respiración. Entón, levantou a máscara, volveuse a recuperar, quitáronlle a máscara, viu que estaba ben, e pódoche dicir, o rapaz ten marcado o tornillo que sujeta o que é a parte de arriba do casco, ten a marca a ferida aínda aquí na frente, e ten a correa marcada toda no cuello. E o rapaz cando me avisa, foi despois de volveu á parte de atrás para salir con outro fulión e foi cando me avisou o que lle pasara. A sorte foi que, claro, coincidiu que non había perto xente de Viana, porque se hai xente de Viana, pois a cousa hubiera se salido ao mellor de man, é algo que non gusta, porque creo que non pode haber un enfrentamento de mans por culpa disto. Creo que é algo que non queremos. Nós queremos que a xente que veña aquí que disfrute do noso. E tamén podemos moitas veces ter culpa. Se un boteiro pode ir moi agresivo, ao mellor non se dar de conta porque ele solo ven de frente e ao mellor haber na dianteira unha persona moi maior e darlle tirala, porque nos ten pasado, e ao mellor tamén é culpa nosa. Pero claro, é que hai que entender que o boteiro vai como vai, non se Claro. E moitas veces mancamos a alguén. Pero claro, tú imagínate, pónselle un fotógrafo de repente de diante, o boteiro non ten marxen de maniobra, teno que levar por diante. Entón, claro, rompemos unha cámara, despois ponse... Bravo, é que rompemos unha cámara, é que me romperon o móvil. Claro, pero é que como facemos? Entonces, non, que vamos andando? Entón xa non sería un boteiro. Sería un desfile. Se vamos andando, xa non somos un boteiro. Entonces, pómolos todos xuntos na plaza e que lle saque fotos todo o mundo. Claro. Entón, Sí. a xente ten que entender o que ven. E se pomos vallas, xa perdemos a tradición. Claro. Entonces, o boteiro a súa misión é apartar a xente para que non se meta encima do culión. Claro. Totalmente de acordo. Entrando xa na parte no final, entrando dentro desta nova edición, falamos o desfile, pero a maiores este desfile, que outras actividades vai haber esa fin de semana? Nada, o que vamos a facer é, vamos volver a insistir no de todos os anos de que queremos que darlle visualidade ao que é a mascarada en sí, con conferencias dentro do Instituto de Viana do Bolo. Vamos intentar que como ano último ano, vaise facer no salón de actos do instituto con un grupo con uns cursos, os outros cursos estarán vendo a través dunha canle, vaise estar vendo en directo, cualquera persoa se pode conectar, porque ponemos os enlaces, por esos enlaces do Choupín Digital do instituto, onde calquera, pois, se pode conectar na canle deles e poderán ver en directo. Este ano o que vamos a facer é, por primeira vez, o que queremos é facer a presentación, as dúas asociacións, facer unha pequena presentación no instituto, falando cos rapaces, faremos unha pequena presentación que será o venres día 17, e despois, por primeira vez, o que queremos é que cada ano unha máscara das que nos ven de fora de Galicia sea convidada e que fale cos mozos e cas mozas nesta presentación. Este ano creemos, porque é a primeira mascarada que nos fixo un intercambio cultural tanto a Viana como a Vilariño de Conso, que son os Sidros e as comedias de Valdesoto. Entón, Pablo Canal máis un Sidro estarán no Instituto de Viana do Bolo. Despois vamos a dar un concepto desde o mundo fotográfico, do mundo da máscara, cunha persoa que leva colaborado con nós, e leva ido con nós a estes intercambios culturales, que estuvo con nós en Cerdeña tamén, como é Pedro García Losada, que creo que todos coñecedes, Sí. Miembro da SAGA, da Sociedade Antropolóxica Galega. E despois teremos a Xosé Manuel Seixas, que é unha persoa que colabora con Troido Ribeirao e que é artesán, que está facendo máscaras de diferentes entroidos, tanto de Galicia como de Portugal, de Zamora e de León. Tamén falará cos rapaces, serán as tres conferencias que vamos a facer. Vamos intentalo conectar tamén co Colexio Bibei, para que estean os rapaces do colexio tamén que o podan ver. Eso seremos as actividades que vamos a facer durante a mañá. Despois, á tarde e noite, a partir das 8, vamos volver a intentar tamén ter un punto de tradicional a nivel ca música e ca tradición galega, non? Vamos a ter unha foliada por os diferentes bares da plaza cos cantos de taberna, onde van participar varias agrupacións da contorna e da zona. Este ano calculamos que teremos entre 8 ou 10 agrupacións diferentes, máis algunha agrupación convidada, vale? Isto sería o venres. O sábado o que vamos a facer é, a mañán vamos a inaugurar o Vimarket, que sería o mercadillo como o ano pasado, pero este ano con máis, onde van vir máis artesanos de Galicia, que van a vir a mostrarnos e a vender os seus produtos, porque queremos intentar darlle tamén un pouco de vida a estas pequenas asociacións e pequenos artesáns que hai en todo Galicia, que traballen co mundo da tradición e da máscara, e tamén o que é os produtos tanto gastronómicos como a mel, queixos, produtos de embutidos, dos nosos concellos, tanto do Concello de Viana como de Vilariño de Conso, e tanto dulces como tanto dos dous concellos como dos concellos limítrofes. Vai haber ese mercado. Eso sería a partir das 10 da mañá, se inauguraría. Despois, ás 5 da tarde, o día 18, teríamos o desfile polas rúas de Viana do Bolo, vale? Despois, teríamos a noite, a partir das 12 da noite, pois vamos a ter con tres agrupacións. Este ano aínda estamos concretando ben, pero van ser agrupacións tamén da zona, pois unhas de música tradicional, outras fusionando música galega con outro tipo de música, e bueno, será un palco B-Music, pois que estará pois, máis ou menos con tres actuacións máis ou menos de 3 horas, e unha hora cada agrupación, na Praza Maior de Viana do Bolo. Despois, o domingo, trasladamos o Vimarket, trasládase ás rúas de Vilariño de Conso, a partir xa das 10 da mañán, e estaría pois, hasta as 3 da tarde. E despois o desfile a partir das 11:30 farase o desfile nas rúas de o día 19, polas rúas do Concello de Vilariño de Conso. Eso serían as actividades que se van a trasladar os 3 días que vai durar o que é o festival. E xa entendo, bueno, xa falábamos antes, a xente que este interesada en ir e quera dormir por alí, xa a estas alturas xa ten que ver pois nos concellos dos arredores, non? Para dormir, xa tanto Viana sí, como bueno, Vilar. Ten Manzaneda, porque en Manzaneda Estación de montaña, no pueblo de Manzaneda hai varias que poden utilizar, pois todo o que é a Mezquita, Vilavella, Gudiña, hacia a zona xa de Verín, é dicir, os Riós, as Ventas, esa zona de aí, e se non hacia outra parte de arriba, pois bueno, temos a Veiga do Bolo, o Bolo, a Rúa de Petín, se non xa, pois, o máis lonxe, neste caso, pois xa o Barco de Valdeorras, pero é que estamos falando nese abanico de 30, 40 quilómetros de distancia, que creo que tampouco é unha distancia longa para unha persona que vén a disfrutar, porque unha vez que termina o desfile, pois estás perto desas zonas, non? Vamos a intentar ter nos dous concellos tamén algún food truck este ano, como ano pasado, porque non temos tampouco capacidade hostelera para esa acollida tan grande de visitantes, non? Porque o ano pasado, pois, foi un boom, é dicir, quedámonos sorprendidos nós mesmos de tantísimos visitantes. Sí que tamén quero trasladar, se hai xente que imagino que estará vendo xente que vai a visitar, é que nos dous desfiles entendo que inténtanse concentrar todo o mundo na Praza Maior. Este ano vamos a publicitar os dous planos por onde corre o desfile. Quedan moitas calles baleiras por onde queda o desfile, onde a xente pode velo perfectamente e posiblemente mellor, porque van a estar as aceras vacías e o desfile pasa, todos os grupos pasan por esas rúas. Entón, pódelo ver posiblemente máis tranquilo que na Praza Maior, onde aínda encima tes que estar unha xente apelotonada encima de outra. Entón, sí que pedimos á xente que se reparta nos dous concellos, que se reparta por as rúas por onde discorre, porque aparte o recorrido é largo e hai moitísimo sitio onde se pode visualizar. Tanto é que mesmo os xenerais de Ulla este ano van facer os atranques en dúas zonas, para que a xente non o perda. Tamén vamos ter máis puntos de recollida de lixo, vamos intentar mellorar tamén cos puntos de atención de protección civil, vamos intentar ter as cousas un pouco mellor. Intentamos cada ano mellorar. Sabemos que o facemos de forma humilde, pero sí que vamos a intentar mellorar todas as críticas constructivas, todo o que sea críticas para mellorar, as dúas asociacións estamos abertos a que nos pida a xente, porque nos hai cousas que vemos desde dentro, pero hai cousas que non vemos desde fora. E tamén ao mellor nos confundimos. Pedimos perdón se estes anos levamos feito cousas mal, porque somos humanos, e creo que nos podemos confundir. Eu non son perfecto, creo que a xente que está na organización non somos perfectos, intentamos facer o mellor que podemos e ca forma, pois eso, máis humilde, respetando. Si en algo nos confundimos, pois aquí estamos para escoitar, e o único que pedimos pois é eso, respeto para o mundo da máscara e para o mundo das tradicións, que creo que hoxe están moi de moda, pero creo que pedimos respeto por o fondo que teñen e pola herencia, non? Porque non deixa de ser unha tradición, pero é algo heredado que pasa de avós a netos, entonces creo que debemos mantela intacta para que este patrimonio inmaterial pois teña un recoñecemento, non? Pois sí, eso é así. E antes xa de rematar, dicir que, bueno, que a xente que queira informarse de todo isto, tedes Instagram e Facebook, non? Donde publicaredes todo nos próximos días. Sí, nos próximos días a idea é porque nos vamos xuntar, porque temos que irnos xuntando e pornos de acordo todos de como vamos ir facendo hai que entender que somos un grupo, non é, temos que traballar todos en conxunto e non ao final non deixamos de non ser un grupo mellor moi ordenado, pero creo que somos unha familia. Entón, intentamos arreglar todo falando. E cando hai algún erro intentamos solucionalo da mellor maneira, porque eu son das persoas que digo que non discutindo nunca se chega a ningún camiño. Creo que o mellor é falar, e entón iremos estes días póndonos de acordo, mañá estes días temos reunións cos concellos, vámonos xuntando nós, para a semana, pois, posiblemente luns presentaremos o cartaz, empezaremos a presentar programas, empezaremos a presentar todo. Nas nosas redes sociales podedes buscarnos tanto en Vivomax en Instagram como en Vivomax en Facebook. Temos as dúas canles abertas, calquera que queira preguntar, pois aí podedernos facer calquera pregunta e amablemente calquera dos membros das dúas asociacións o que primeiro o lea, pois vos contestará a calquera información que necesitedes. Pero de todas maneiras farase unha presentación oficial cos estamentos oficiales tamén e cos concellos que son os que realmente aportan a parte económica que é moi necesaria. Tamén teño que agradecer un ano máis en que aínda estamos empezando a pedir axuda a todos os establecementos do Concello de Viana do Bolo e algúns tamén de fora do Concello de Viana do Bolo e do Concello de Vilariño de Conso, porque todos os anos faen unha pequena aportación donativo e unha axuda económica é moi que para nós, por moi pouco que sea, é moi grande, porque gracias a esa aportación podemos sacar adiante o palco da música e o Festival da Música e a Mascarada Ibérica. Creo que nos tempos que están a correr, que son tempos moi moi duros para todos, ano tras ano están aí. E creo que non vou a nombralos a todos porque son moitos, pero creo que todos saben, porque non podo dicir que haxa un que non colabore, porque todos colaboran, e para nós é un orgullo que haxa xente no rural que queiran manter os seus negocios vivos e que aposten por proxectos como os que están facendo e levando a cabo as dúas asociacións. Pois sí, fundamental para mantelo en pé, para que ao final esta edición vaya medrando tamén. Entón, preguntan aquí se os dous días saen os mismos, tanto en Viana como en Vilariño. Entendo que sí. É complicado, mira, os grupos que vén de fora e que vén de máis lonxe van participar nos dous desfiles. Temos grupos que van saír en Viana e grupos que van saír solo en Vilariño de Conso. Porque temos agrupacións pola problemática de non ter para darlle de dormir, que solo fai un grupo un día. E hai tamén grupos da provincia de Ourense que solo poden vir un día, porque non ten xente para os dous días. Porque ten que ir e volver. Entonces, non van participar, algúns grupos non van participar nos dous sitios. É complicado de xestionar, porque nós non podemos obligar a un grupo a vir aos dous sitios. Claro. Porque xa, se nos ven a un, para nós xa é a leche, sabes? É superimportante. Claro que me gustaría que viñeran aos dous sitios, pero non é posible. Entón, tampouco vamos a poñer onde van cada un, porque claro, creo que o que queira vir a Mascarada Ibérica e que queira ver os desfiles, que veña aos dous concellos, porque o desfile de Viana do Bolo é máis urbanita, é máis de urbano, é máis dentro dun contexto de cidade, non? Porque é unha vila moito máis grande. Eu teño que son de Viana e quero a Viana moitísimo, pero teño que dicilo, eu son de pueblo. Gústame máis o desfile en Vilariño porque o desfile de Vilariño de Conso é máis rural, é máis enxebre, hai máis montaña, aí as figuras poden meterse nos prados, poden meterse nunha leira, poden meterse nunha horta, poden sacar unha alpaca de palla como sacaron os Caretos e queimala no medio da plaza como fixeron o último ano. É dicir, claro, por iso que non vamos publicitar onde van cada un, porque creemos que non podemos discriminar a ningún dos dous pobos. Quen queira vir a ver Mascarada Ibérica, que veña aos dous concellos. Ven a pasar o fin de semana ao rural, e podes ver máis cousas durante os días. Pódeste acercar a ver cousas que hai preciosas en Vilariño de Conso. Pódeste vir a Viana do Bolo e ver cousas que tamén temos bonitas para ver. Temos un casco antigo moi importante, vai a estar aberto hai máis cousas para ver. En Vilariño de Conso hai un montón de cousas, sabes, para ver. Sí. Ten caídas de auga, ten cousas moi bonitas, temos concellos limítrofes, ten cousas moi bonitas para ver. Ven e disfruta non só de Mascarada Ibérica, disfruta tamén do contorno, disfruta da gastronomía, disfruta do don da xente. Podes ir ás aldeas, ver cousas de patrimonio urbanístico e patrimonio importante. Entón, infórmate onde veis e disfruta delo. Por iso non vamos a dicir onde van cada máscara. Vamos a por os grupos, ven a disfrutar delo. Pois sí, que ademais, eso, eu, en cada sitio vese dun xeito distinto e é un contexto distinto e é moi moi recomendable. Nada máis, eu con esto non teño máis preguntas, así que se queres vamos a chegarnos xa ahora, entón podemos poñer fin aquí. Nada, pola miña parte, animar a xente pois que lle interesa todo isto, pois asistir esa fin de semana a Viana e Vilariño, e tamén agradecerte que estiveras hoxe aquí para contarnos todo isto e tamén, bueno, parabenizarvos por este evento que é un evento impresionante que cada ano vai gañando máis interese e que ten un traballo detrás enorme. Entón, nada, eso, agradecer por partida doble. No, me agradecervos a vos por defender o noso idioma, por defender Galicia. Gracias por chamarnos, porque realmente para nós é un orgullo poder falar nun medio e dar a ver o que temos. Non teño máis que dicir. Agradecer tanto aos membros da Asociación Robreda, a que presido, que son os que levan o peso de organización do desfile en Viana do Bolo e do que é da música, a Asociación de Foliós Rurais, que é a asociación donde están todos os foliós e que me respetan moitísimo no sentido de que son varios folións e ese día solo sale un folión conxunto de todos e creo que me merecen moito respeto. E agradecer moitísimo tamén á Asociación Xuntos polo Folión, que este ano cambiaron de directiva, pero teño que agradecer moitísimo á xente saínte, porque durante estes 7 anos estuveron aí ao pé do cañón traballando, en que ahora saíron e entrou unha nova directiva, ofrecéronse en todo momento a seguir colaborando con nós, é de agradecer, porque realmente creen no proxecto, aínda que non estean dentro da directiva. Agradecer tamén á nova directiva da Asociación Xuntos polo Folión a súa disponibilidade a mellorar, a escoitar e a facer as cousas con consenso e con todos, e creo que realmente son as piezas fundamentales, é o que dixen antes os dous concellos, os alcaldes, os dous alcaldes, a Emna, presidente de Inorde, por apostar por o proxecto. Creo que para nós é fundamental que este grupo humano, conxuntamente cas institucións, saquen adiante este proxecto, porque creo que dá moitísima economía para o noso rural e tamén dá muchísima visibilidade ao mundo da máscara e agradecer a todos os grupos que se fain 1000 quilómetros para vir a disfrutar un fin de semana con nós, porque creo que son os que máis valor ten. E tamén os grupos pequenos que siguen apostando e que se queren autoinvitar por vir, que intentaremos facerlle un hueco ano tras ano e darémoslle vida ao rural. Pois sí, queda, eso, agradecervos o traballo de todo o que citaches ti, tamén a ti persoalmente, porque, bueno, eu creo que é un evento imprescindible xa, e como digo, nada, que nos veremos alí o sábado e domingo, e nada, darche as grazas e deixarte xa que poidas ir a cear, que ao final fuches encadenando traballo con esto e tal, e bueno, tamén hai que deixar tempo por No, teño que facer 4 ou 5 chamadas a grupos que aínda me faltan para concretar con eles, porque cada noite pois vou intentando falar con 4 ou 5, porque teño que ao final facer 50 chamadas, pero 50 chamadas 3, 4 veces, é dicir que claro. Necesito ese tempo para ir facendo cousas, bueno, máis que nada pois ir coordinando tamén co resto dos compañeiros, pero non me tedes que agradecer nada a min, eu non son máis ca ninguén neste mundo da máscara, eu simplemente son unha persoa que lle gusta isto e que intento facer o que podo dentro da humildade, si temos que agradecer algo a alguén ao resto do mundo da máscara, que creo que somos moitos, eu solo son un máis, non son naide máis. Pois nada, déixote marchar, vou continuar un minutiño máis, pero eso, nada, déixote marchar e vémonos nos próximos días por alí entón, vale? Moi ben, moitas gracias por chamarme e por vir a visitarme. Chao, unha aperta. Chao, chao, unha aperta.